Ola, que tal, señoras e señores? Benvidos e benvidas unha xornada máis a este repaso que facemos da actualidade local aquí na televisión local das Pontes. Como a cada venres toca botarlle unha ollada a todos os acontecementos que tivemos ao longo destes últimos 7 días. E comezamos na Casa do Concello, porque o mércores tivemos dobre sesión plenaria, pleno extraordinario e pleno ordinario, de onde saían as novas distribucións das áreas de goberno. Equipo de goberno e grupos da oposición protagonizaron este mesmo mércores un intenso debate da man das dúas sesións plenarias que se desenvolveron durante a xornada. A axenda arrincaba cunha convocatoria extraordinaria na que se presentou a nova organización das competencias de goberno tras a renuncia de Antonio Alonso e a incorporación de Manuel Rodríguez. Así as cousas, Ana Pena continuará a fronte da área de promoción industrial e emprego e tamén asumirá a xestión económica, seguridade e atención cidadá. Elena López seguirá a comandar as áreas de turismo, deportes, patrimonio, axenda urbana e promoción económica, e Tania Pardo fará o propio coas áreas de benestar social, igualdade e educación, o que suma contratación. Pola súa parte, Manuel Rodríguez estará á fronte das áreas de planificación urbana, medio ambiente e novos proxectos, mentres que Roberto Rivera asumirá as delegacións especiais de obras, infraestructuras, servizos e medio rural, e Leonardo Tenreiro manterá a delegación especial de cultura, xuventude, innovación e novas tecnoloxías. Tras esta primeira sesión tivo lugar a convocatoria ordinaria mensual en a que se aprobaron por unanimidade as actas das sesións plenarias do mes de setembro. A semade deuse conta dos decretos dos meses de setembro e outubro deste 2024 e no seguinte punto do orde do día recibía luz verde por unanimidade a proposta definitiva da conta xeral correspondente ao exercizo de 2023. Tamén o equipo de goberno presentou na sesión os reparos efectuados pola intervención municipal no exercizo pasado. E xa no apartado de mocións, o Partido Popular presentaba 3 textos dos que ningún lograba a maioría na Cámara. De feito, no primeiro, demandaban a creación dun plan integral de mantemento de camiños rurais. Na segunda moción, solicitaban a derogación da implantación da taxa obrigatoria de xestión de residuos. E xa na terceira proposta, reclamaron o reforzo do servizo da Garda Civil nas Pontes, coa rehabilitación das instalacións da Casa Cuartel e o garante da presenza durante as 24 horas do Servizo de Atención á Ciudadanía. As 3 mocións foron finalmente denegadas cos votos en contra do Grupo Municipal Socialista e a abstención do Bloque Nacionalista Galego. E cambiamos de asunto porque tamén esta semana o alcalde das Pontes reuníase coa directora xeral da Garda Civil, con Mercedes González. O primeiro dil trasladaballe, neste caso, a intención do Concello das Pontes de colaborar coas obras de mellora do cuartel da Garda Civil que temos aquí na nosa vila e tamén a súa disposición para que este recinto acollese novos servizos da Benemérita. O alcalde das Pontes reuniuse en Madrid coa directora xeral da Garda Civil para solicitarlle o reforzo do cuartel da Benemérita que temos na nosa vila. Valentín González Formoso trasladoulle a Mercedes González a opción de que estas instalacións servisen como base dos efectivos de novos servizos especializados do corpo, ao tratarse dun centro comarcal que atenda a diferentes concellos da contorna. Neste senso, o primeiro dil tamén lle ofreceu toda a colaboura do goberno municipal á hora de desenvolver as correspondentes obras de modernización, adaptación e rehabilitación que precise o edificio. Pola súa parte, González apuntaba que neste exercizo este cuartel sumou 2 axentes máis e xa son 14 efectivos, o que eleva a cifra de axentes deste corpo en Galicia aos 5.350. Formoso indicou que, aínda que As Pontes é un dos concellos máis seguros de Galicia, segundo as propias estatísticas da Garda Civil, o reforzo do cuartel pontés e a implantación de novos servizos suporía unha mellora do servizo que se presta á cidadanía. E non deixamos a figura do alcalde das Pontes porque tamén no seu cargo como presidente da Deputación anunciaba que ten previsto investir preto de 2 millóns de euros nunha nova estrada pola zona das Medoñas e que permitirá conectar a AG64 co centro urbano sen ter que pasar polo polígono dos Airios. A Deputación da Coruña vai ampliar a estrada DP 7703 no Aparral, entre Medoñas e Ponte Souto, o que permitirá mellorar o acceso á AG64 sen ter que atravesar o polígono dos Airios. O presidente provincial e alcalde das Pontes, Valentín González Formoso, visitaba esta estrada pasada semana na compañía do edil de obras Roberto Rivera, onde comprobaron o estado actual deste vial e as súas posibles melloras. O proxecto incluirá a eliminación das curvas pronunciadas existentes nos primeiros quilómetros do vial e a ampliación da plataforma ao longo de toda a estrada. Estes traballos permitirán que o tráfico procedente da AG64 poida circular en condicións de seguridade, evitando o paso pola estrada que atravesa o polígono industrial. O Departamento de Vías e Obras da Deputación da Coruña comezará agora o proceso de redacción do proxecto técnico que se prevé que poida estar completado no primeiro trimestre de 2025, coa intención de dotar orzamento e executar as obras ao longo de 2026, o que implicarán en cálculos dos técnicos provinciais unha inversión de case 2 millóns de euros.
Ponteses e pontesas non son alleos a situación tan complicada que se está a vivir na Comunidade Valenciana tralo paso hai unha semana da Dina. De feito, o Concello anima a veciños e veciñas, a empresas e tamén a institucións a colaborar doando o posible na conta habilitada, neste caso no Banco Sabadell, pola propia Comunidade Valenciana. A situación crítica que se está a vivir na Comunidade Valenciana tralo paso da Dina non é allea aos veciños e veciñas das Pontes e tampouco os seus representantes políticos. O pasado venres celebrábase un minuto de silencio en homenaxe ás vítimas e esta semana tamén se puxeron en marcha novas medidas para axudar as persoas damnificadas. De feito, a intención do Concello era crear unha conta na que recoller donativos das empresas, entidades e veciños con destinos afectados e afectadas. Perante as recomendacións da Federación Española de Municipios e Provincias, optouse por dar publicidade a conta xa habilitada no Banco Sabadell pola propia Comunidade Valenciana e cuyo número xa está ver impreso en pantalla. Unha conta na que poden aportar as súas axudas e que irán dirixidas tanto aos propios afectados como ás labores de reconstrucción. A marxe desta canle para facer chegar as doazóns, dende o propio Concello tamén informaron de que nos vindeiros días, en resposta ás solicitudes realizadas dende os operativos de emerxencias, enviarase material e dispositivos de emerxencia ás zonas afectadas. E non nos podíamos esquecer dun dos acontecementos estrela que tivemos na nosa vila pasada fin de semana. Edición número 34 da Feira de Fungos e Cogomelos, que malia que é verdade que no certame de cestas non tivemos moitas propostas, sí que foi un éxito de participación con moita xente polas rúas da vila e desfrutando das diversas actividades deseñadas dende os departamentos de Cultura e Turismo. A Feira de Fungos e Cogomelos das Pontes celebraba esta fin de semana a súa 34ª edición, cun programa de actividades no que destacaron as propostas micolóxicas, gastronómicas e culturais. A celebración comezaba o sábado 2 de novembro ás 9 da mañá, cunha saída micolóxica ao monte da man do cociñeiro Antonio Díaz, na que se identificaron diferentes especies de cogomelos con valor gastronómico. Os exemplares recollidos expuxéronse a partir das 5 da tarde na carpa situada na Praza da América. Tamén, durante a xornada do sábado, abriuse o mercado situado na rúa Alexandre Bóveda, no que o público asistente puido adquirir durante toda a fin de semana fungos e cogomelos, produtos alimentarios de tempada e produtos de artesanía, entre outros. Non faltaron a súa cita os artesáns da Asociación Amigos da Madeira, que estiveron situados na rúa Ramón Cabanillas, cunha zona destinada á artesanía, na que o público puido participar en diversas actividades. E, por suposto, tamén houbo animación musical a cargo dos vintafonistas e das agrupacións locais Canabella e No Cómbaro. Xa no domingo, a Praza da América foi o epicentro da actividade micolóxica, que acollía actividades como o show cooking a cargo do cociñeiro Gabriel Quispe, gañador da primeira edición do concurso Mellor Cociñeiro de Cogomelos, unha exposición a cargo da Asociación Micolóxica Poupariña e, por suposto, o tradicional concurso de cestas. A concelleira de Cultura, Lorena Tenreiro, amosábase satisfeita pola gran afluencia de público á edición deste ano. Estamos moi contentos co resultado da feira deste ano, cambiamos a data, escollemos a primeira fin de semana de novembro, pensábamos que a mellor podía afectar e haber menos xente por ser ponte, pero atopámonos que está chegando moita xente desde fora e tamén, xente que das Pontes pero que non está vivindo aquí, pois que está aproveitando para vir. Entre veciños e visitantes foron milleiros de persoas as que pasaron pola feira e polas súas diferentes propostas, tanto culturais como lúdicas e, por suposto, gastronómicas. A concelleira de Turismo, Elena López, facía unha valoración moi positiva do impacto da feira na vila. A valoración boa, sempre falo coa xente que ven a vender, parece ser que están contentos, así que nada, a valoración general con bo tempo e con ventas, eu quedaríame con esa, sí. E, por suposto, un dos momentos máis agardados da xornada do domingo foi a entrega de premios dos concursos. No de cartéis, ao que concorrían unha trintena de propostas do alumnado de Educación Infantil e Primaria das Pontes, resultaron gañadores o grupo de terceiro da Escola Infantil A Barosa, seguidos polo grupo de cuarto B do Colexio da Madalena, que tamén acadaba o terceiro posto na categoría infantil co grupo de cuarto A. En canto á categoría de Educación Primaria, acadaba o primeiro premio á residencia As Panaes, mentres que o grupo de sexto A do Colexio Madalena acadaba o segundo posto, quedando en terceiro lugar o grupo de sexto curso do Colexio Santa María. Tamén recibiu o premio especial o grupo de terceiro B do Colexio A Madalena polo seu deseño que resultou escollido como cartel oficial para a promoción da Feira de Fungos e Cogomelos deste 2024. En canto ao concurso de cestas, resultaba gañador Ricardo Gabeiras, e isto era o que nos contaba da súa proposta.
Esta é a cesta que presentei este ano. Todos os anos vou variando un pouquiño. Son 120 especies distintas e bueno, isto é o que saleu ao final. Leva o seu tempo, non che poido dicir exactamente, pero bueno, despois localizar as especies por onde están e eso, pois tamén leva tempo. E andar moito monte. Unha feira que despois de 34 edicións consolida a nosa vila como o epicentro galego da actividade micolóxica, tal e como sinalaba o alcalde das Pontes, Valentín González Formoso. Pois a verdade que a micoloxía e a afición que hai aos fungos e aos cogumelos desde o punto de vista de recolección e desde o punto de vista culinario cada vez vai a máis, non? En toda Galicia e incluso en toda España, e as Pontes é o epicentro das dúas facetas. Unha parte da recollida, da recolección e por outra parte da elaboración de produtos e da elaboración de pratos a partir das distintas variedades micolóxicas que hai na zona, non? Empezamos hai 30 e pico anos e hoxe seguimos a ser ese epicentro, a referencia. É verdade que o tempo axuda moito, non? A que seña un éxito a feira. Levamos xa días recibindo visitantes que veñen ás distintas actividades organizadas polo Concello e tamén a disfrutar do que é a oferta hosteleira da localidade, non? É unha aposta segura que cada vez vai a máis e temos que explotar esa beta, esa liña de traballo que, como digo, pois ten cada vez máis afeccionados tamén na nosa vila, non? Tras a entrega de premios, tiña lugar o xantar na carpa do Colexio Santa María, cun menú deseñado por Miguel Mosteiro, consistente en empanada de millo de cogomelos e mexillón da Arousa, faba de lourenzá con sitaques ecolóxicos e chourizo de porco celta, arroz meloso con coello e cogomelos e como sobremesa requeixo do Eume e mel de Goente. O encargado de poñer o peche desta edición número 34 da Feira de Fungos e Cogomelos das Pontes foi o cómico Miquel Bermejo, que encheu de risas o Auditorio Municipal Cinealobi co seu monólogo Tiquismiquis. Que me va a presentar, como os he dicho, Miquel desde el País Vasco, como nombre de euskera. Miquel, ¿qué os parece? Amiga, ¿qué te parece? ¿Cómo te llamas tú? Cristina, ¿qué te parece Miquel en euskera? Normal. Bien, normal. ¿Hay nombres mejores? Pero también hay nombres peores. En euskera hay nombres peores, lo sabéis. Hay nombres que, ojo, mirad, hay dos nombres que hay que sacar de circulación, hay que prohibir. Mirad, el primer nombre que hay que prohibir en euskera es Goroz. ¿Os suena Goroz? Ni puta idea, yo os lo explico. Goroz viene de Guruz, que significa cruz. Pero aunque Goroz venga de Guruz, que significa cruz, Goroz en euskera tiene una acepción. Y es excremento. Hay niños en Euskadi que se llaman excremento. Excremento, ven aquí. Eso puede pasar en un parque del País Vasco. Que yo me imagino el momento de los padres de poner el nombre a la criatura. El padre, Joseba, se viene arriba y dice: cariño, a nuestra criatura le llamaremos Súa, que significa fuego, porque nació en una noche de pasión. Esta fin de semana o comercio pontes volveu saír á rúa cunha nova edición do MOVA, o Mercado de Oportunidades Vila das Pontes, coincidindo coa celebración da 34ª Feira de Fungos e Cogomelos. Desta volta, foron 15 os establecementos que participaron nesta iniciativa, organizada pola Concellería de Turismo, Hostalería, Comercio e Consumo en colaboración coa Asociación de Empresarios, Comerciantes e Hostaleiros COEMPO. Situado nunha carpa na Avenida da Coruña, o público puido atopar no mercado roupa, calzado, complementos, menaxe e produtos ópticos ou de papelería, entre outros, nos que os comerciantes ofrecían importantes descontos e promocións especiais. O bo tempo e a coincidencia coa Feira de Fungos e Cogomelos fixo que numeroso público visitase o mercado, o que repercutiu moi positivamente nas vendas. A concelleira Elena López amosábase satisfeita polo éxito acadado nesta nova edición do MOVA. No, a verdad que moi contentos coas ventas, entonces moi satisfeitos, o bo tempo influe moito, parece que a xente está disposta a mercar e bueno, falando cos comerciantes, estaban moi contentos na xornada de sábado, esperemos que agora domingo, que sempre é o día grande, pois que melloren incluso a percepción e os retornos económicos que se busca sempre coas feiras. Ademais, nesta ocasión, repartíronse 600 euros en premios a través de tarxetas Rasca entre as persoas que realizaron algunha compra nalgún dos establecementos participantes.
Esa pasada fin de semana as Pontes era un rebulir de xente, esta fin de semana e tamén a que ven vai ser outro calco desta situación porque regresa Saborea ás Pontes. Dende onte mesmo xa podemos desfrutar os primeiros petiscos deseñados polos 13 locais hostaleiros participantes nesta edición. Todos eles cunha pinta fabulosa e dos que lles animamos que vayan probando un poquinho. A boa gastronomía é de calidade e as propostas máis orixinais e creativas daránse cita ata o vindeiro día 17 nunha nova edición do certame de tapas Saborea as Pontes. Dende onte mesmo e durante as dúas vindeiras semanas teremos a oportunidade de desfrutar de 14 propostas culinarias en pequeno formato ideadas polos hostaleiros e hostaleiras da localidade coa fin de convencer os padais dun exixente xurado profesional e do público para facerse cos dous tradicionais recoñecementos que outorga este concurso, o de mellor tapa pontesa e a tapa máis valorada polo público. A Concellería de Hostalería volve poñerse á fronte dun certame dirixido a promocionar a gran calidade do sector e a súa creatividade entre fogóns, cunha serie de propostas nas que podemos atopar carne, peixe, produtos do outono, polvo e sobre tostas, que é a proposta máis ofertada nesta edición. Este ano, ao igual que na última ocasión, o certame celebrarase durante 2 semanas consecutivas. Iso sí, tanto esta noite como o xoves e venres que ven, tan só se repartirán tapas entre as 7:30 e as 11 da noite. E xa durante a fin de semana, as degustacións tamén se poderán facer ao mediodía, entre as 12 e as 3 da tarde. Como en concursos anteriores, cada petisco ten un prezo de 2,5 €. E, por suposto, os clientes tamén poden facerse con ata 1.800 € en premios. De feito, os que cubran os 8 selos das papeletas de voto entrarán no sorteo dun premio de 600 € en metálico, mentres que os boletos que conten cun mínimo de 4 selos de 4 locais diferentes entrarán no sorteo de 6 premios de 200 € cada un. Con respecto ás propostas culinarias deste ano, dende a web www.aspontes.org xa podemos descargar o folleto cos diferentes bares participantes e as súas apostas para este Saborea as Pontes 2024. Unha colección de manxares que van dende as tostas do Baxardín, o Sarún, o Trastoi 3 ou a Fervenza, ata os bocatas da Segunda Cueva, a caseta do Parque ou Medulio, a focacha da Pícola, o prato brasileiro do Borea Borea, a milfollas do Excalibur, a particular pasta da Taberna de Pancho, o culán do Bar Safari ou o trampantoxo da cervexería O Colador. Un senfín de atractivas propostas gastronómicas que non lo van poñer moi difícil a todos os veciños e veciñas que nestes días nos pasemos polos locais participantes para desfrutar destas creacións gastronómicas á altura dos grandes xeños da cociña e dos que nas Pontes tamén temos unha gran representación. E imos falar agora doutro tema totalmente distinto porque dende a Unión de Pensionistas do Sindicato CIGA organizaban a pasada semana unha charla de debate sobre a necesidade dunha residencia xeriátrica pública aquí na nosa vila. A sección de pensionistas do Sindicato CIGA celebrou a pasada semana unha charla de debate sobre a necesidade de poñer en marcha na nosa vila unha residencia pública para persoas maiores. A convocatoria que se desenvolveu na Casa do Peso estivo dirixida polo sindicalista da CIGA, Fernando Branco, que explicou aos presentes a actual situación que se rexistra na nosa vila, cun 28% de poboación maior de 65 anos, unha cifra que supera a media galega, que está no 26%. Neste senso, Branco apuntou que ante o cambio poboacional que se está a vivir no municipio é preciso poñer en marcha unha residencia e novos servizos para eses veciños e veciñas que se están a facer maiores, o que definiu como un importante reto a afrontar. Neste debate tamén estiveron presentes as voceiras dos grupos municipais de BNG e Partido Popular. Tanto Carmela Franco como María do Pico defenderon a construcción dunhas instalacións públicas que permitan ofrecer un servizo e atención de calidade á veciñanza e que non supoña o ter que marchar da vila. De feito, dende o BNG apuntaban que unha localización como é a Canle Cuarta sería máis axeitada para este inmoble e cun mínimo de 100 prazas. Pola súa parte, o Partido Popular deu conta dun proxecto máis ambicioso, neste caso un complexo sociosanitario que incluíse unha residencia, un centro de cuidados integrais e intermedios e unha gardería cunha aula interxeracional. Tras diferentes exposicións, abriuse espazo para o debate con intervencións do público presente. E hoxe tamén estamos de visita a Biblioteca Municipal porque volvían e con moita forza as súas propostas dos clubes de lectura. Por suposto, o seu tradicional clube de lectura foi todo un éxito na súa primeira sesión, a que tamén sumaban unha segunda convocatoria este ano, un clube de lectura sobre novela negra. A marxe do éxito das diferentes propostas lúdicas dos xoves na Biblio, a Biblioteca Municipal Enrique Rivera Rouco tamén está a lograr unha fantástica acollida de todo un clásico, o seu clube de lectura. A actividade estreaba a pasada semana e damando unha desas historias coñecidas mundialmente como é Desayuno con Diamantes, de Truman Capote, e que debullaron unha dúcia de veciños e veciñas da man deste clube.
A novela conta coa mítica Hollywood Lily como protagonista, unha rapaza que vive en Manhattan, de familia humilde e que non ten traballo coñecido máis aló que ir de cea con homes poderosos que tamén lle fan increíbles agasallos. De feito, este foi o punto principal dun debate literario no que tamén se analizaron outros traballos novelísticos de Capote, e por riba cunha posta en escena moi típica do autor estadounidense, xa que a mesa de debate estivo presidida polo seu tabaco, unha botella de whisky, unha das súas imaxes máis icónicas e o típico chapeu do autor de Luisiana. Pero aquí non quedaron os encontros literarios da pasada semana, porque tamén dende a dirección da biblioteca puxeron en marcha este outono o primeiro clube de lectura sobre novela negra, un espazo que pretende servir de resposta á gran afección que hai entre os lectores ponteses por este xénero. Unha doce de veciños e veciñas se sumaron a este primeiro encontro coas novelas de misterio, detectives e asasinatos e que se estreou da man da obra do catalán Julio César Cano, Asesinato en la Plaza de la Farola, primeiro caso da serie de crimes que protagoniza o inspector Montfort. A trama parte coa morte dun senteito nunha praza moi concorrida de Castellón de la Plana e onde non hai testemunhas. Un inspector solitario con traumas inconfesables e cun xeito algo curioso de levar as súas investigacións é o encargado de buscar os responsables do crime. Un proceso que analizaron todos os presentes neste primeiro encontro, que tamén deron conta do estilo clásicos en florituras que Cano aplica á súa narrativa. E tras destes dous primeiros encontros, xa a finais de novembro, teremos dúas novas citas cos clubes de lectura e que son de participación totalmente libre, xa que abonda con pasarse pola biblioteca para recoller un exemplar das historias que serán obxecto de debate nos vindeiros encontros. E de actividades para o público adulto, tamén dende a biblioteca nos ofrecen actividades para os máis pequenos da casa. A pasada semana celebraban o Samaín, da man dun obradoiro, neste caso dirixido a elaborar un atrapasoños, e tamén onte mesmo á tarde regresaban os xoves na Biblia. A Biblioteca Municipal tamén se sumou á celebración do Samaín e da Noite de Defuntos e foi da man dos seus xoves na Biblio. Para iso, a pasada semana contouse cos monitores do Espazo Infantil Picariños que se encargaron de dirixir un obradoiro de manualidades precisamente con esta temática como eixo central. A iniciativa lograba unha moi boa acollida entre o público infantil, xa que se esgotaron as prazas ofertadas para participar nesta actividade. E que a proposta era do máis atractiva, xa que consistiu na elaboración dun atrapasoños inspirado nas figuras da Noite dos Mortos, como os morcegos ou os esqueletes. Comecei a suspirar polas praias, polos ríos, pola xente do meu lare. Rúa arriba, rúa abaixo, comecei a suspirar polas praias, polos ríos, pola xente do meu lare. Pola rúa, esos barcos polo mare, esa xente que me quere tamén vai pasar. Esas altas pola rúa, esos barcos polo mare, esa xente que me quere tamén vai pasar.
E da celebración do Samaín a programación xa máis clásica do xoves na Biblio, porque onte tocaba recibir na Casa do Peso a gran Marisa Irimia, co seu espectáculo O aniversario de Don Pericón, un conto do máis interactivo e do que desfrutaron pequenos e pequenas. ¿Qué es esto? Mira qué rápido cortas, muy bien. Un cempes, un 15, 22, 39 cempes. Una xoa niña, era unha xoa niña. Íamos dous paseando tranquilamente, cando se chegaron a onde estaba o cocodrilo. E cando viron como facía. Como facía? Chu, chu. A ver, todos, todas. Chu, chu. Chu, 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 chu. Preguntaronlle, pero cocodrilo, como é que faz ese ruido? E o cocodrilo moi enfadado, igual que coa buena Manuela, dixolle, pero a ver, é que non vedes que son un tren, que non son un cocodrilo? Bueno, o cepes, e a súa niña non paraban de rir. En eso preguntan por ali un colega. Era un mosquito gigantesco, de estos que pican, no verán que salen un gran asuplo. E voando. Casi. Acercouse a onde estaba o cocodrilo, e igual. Pero a ver, cocodrilo, que ti non es un tren. E o cocodrilo que era un tren. Xa a vindeira semana teremos a superheroína Xela, unha personaxe creada por Inma Soto e que presentará as súas aventuras nun espectáculo que arrincará ás 6 da tarde na Casa do Peso, con entrada libre ata completar aforo. E se lles parece, imosles neste caso propoñer un plan para o vindeiro sábado día 16. Chega ás Pontes Dique, a última montaxe da compañía Nova Galega de Danza, da que poderemos desfrutar no Auditorio Municipal Alobi. Nova Galega de Danza regresa a vindeira semana a un dos escenarios que mellor coñecen de toda Galicia e que a compañía que dirixe Jaime Pablo Díaz subirase na noite do 16 de novembro ao escenario do Auditorio Municipal Alobi coa súa última produción. Tras Berro, Leira e Credo, agora toca render homenaxe á muller, neste caso ás 200 mulleres que se encargaron o pasado século de sacar co seu esforzo e traballo milleiros de toneladas de terra para a construción do dique da Campa de Ferrol. De feito, Dique, que é o título desta produción, é unha historia real a que agora dende Nova Galega de Danza lle queren dar visibilidade para tamén homenaxear a aquelas mulleres que fixeron posible a obra hidráulica máis importante do século XIX. O espectáculo arrincará Hoy Todos Serán e conta con Jaime Pablo Díaz na dirección, Marta Pazos na dirección artística e a pontesa Carolina Digle como responsable de parte do vestiario de función. As localidades xa están á venda na web www.aspontes.sacatoentrada.es a un prezo de 5,40 € e tamén o mesmo día da representación na propia billeteira do Auditorio Municipal Alobi. Esta fin de semana volve o cinema de estrea As Pontes coas películas La Infiltrada e Dalia e el libro rojo para o público familiar que poderemos ver, como sempre, na Casa do Peso. No filme español La Infiltrada, que conta entre o reparto protagonista co actor galego Luís Tosar, contase a historia real de Aránzazu Berradre Marín, pseudónimo co que se infiltrou unha policía nacional na banda terrorista ETA durante 8 anos, sendo a única muller que conviviu nun piso con dirixentes de ETA. É a historia dunha muller valente que cambiou a súa vida para tentar salvar a dos outros. Poderemos vela en dobre sesión o sábado 9 de novembro ás 7:30 da tarde e ás 10 da noite e o domingo 10 ás 7:30 da tarde. Está recomendada para público a partir de 12 anos de idade. Celebrar los asesinatos con ellos. Tendrás que soportar el miedo a que te descubran en cualquier momento. ¿Tú por qué nos ayudas? ¿Hasta dónde estarías dispuesta a llegar en la lucha contra ETA? Quiero ver el fin de esto y quiero ser yo la que esté en primera fila. ¡Que no puedo más! ¡Eres una profesional de la policía! ¡Es tu trabajo! Mírame. ¿Qué soy para ti? Nada.
E dentro da proposta para o público infantil temos o filme de animación Dalia e el libro rojo, na que Dalia, a filla dun famoso escritor que morreu recentemente, herda o legado de finalizar o seu libro. Para iso, Dalia converterase en parte do libro e enfrontarase cara a cara cos personaxes que tomaron o tema do libro co obxeto de ser os protagonistas. Poderemos vela tanto o sábado 9 como o domingo 10 de novembro ás 5 da tarde. Eres igual a tu padre. Sé que esperas eso de mí, pero yo no puedo escribir tan bien como él escribía. ¡Al fin! ¡La historia comienza a funcionar! ¿Y eso? ¡El libro de papá! ¡Au! ¿Qué fue eso? Oh, ¡qué extraño! Voy a tener que llamar al electricista. ¡Por el gran sobre! ¡Funcionó! ¡Realmente estamos aquí! Es increíble. Viajamos a otro mundo. ¿Dónde está nuestro libro? ¿Cómo es posible que ustedes estén aquí? ¿Qué es todo esto? ¿Por qué quieren el libro de papá? Ni siquiera está terminado. Necesitamos terminarlo. ¿Y si lo dejo caer? ¿Sabes volar? Un momento. Necesito entender esto. Tú eres Cabra, el personaje que mi papá me regaló cuando yo tenía 5 años. ¿Estamos en el libro de papá? ¿Dentro del libro? Tenemos muy poco tiempo. Poco tiempo para completar la historia. Parece que no tenemos opción. Si esta es la historia, solo tenemos que recorrerla y al final volveré a casa. Espero. ¡Captúrenlos! ¡Ahora! ¡Se volvieron todos locos! Te borraré de la historia en este mismo instante. ¡Detén esta cosa! Papá no era escritor, era mago. As entradas que poden adquirirse na billeteira da Casa do Peso ou na páxina web aspontes.sacatuentrada.es teñen un custe de 5,40 euros. E hoxe tamén temos que falar de deportes, porque a pasada fin de semana o Polideportivo da Fraga collía unha competición pouco habitual aquí na nosa vila, un torneo de bádminton, unha proba que foi puntuable para a Liga Nacional desta disciplina, en a que tomaron parte máis dun cento de xogadores de toda España. As Pontes se berce de moitas modalidades deportivas, pero por primeira vez a nosa vila abría as portas á disciplina do bádminton. Foi demando o primeiro torneo top senior impulsado polas federacións española e galega desta disciplina e que reuniu nas dependencias do pabillón da Fraga a case 100 deportistas de todo o país. A proba puntuable para a Liga Nacional contou con encontros masculinos e femininos individuais e tamén con probas de dobres, e foi toda unha novidade no calendario de citas deportivas das Pontes, con moitos veciños e curiosos que tamén se animaron a pasarse en algún intre da fin de semana polo pabillón pontés. En canto ao podium, na competición individual feminina, na modalidade A1 e A2 para xogadoras de entre 30 e 40 anos, o triunfo foi para Ángela Romero, mentres que na modalidade de 40 a 50 anos gañaba María Corral. Xa na proba feminina de entre 50 e 60 anos, Monse Sánchez impúxose na final a Elena Barbera e no caro de superveteranas o primeiro lugar foi para Dolores López. Con respecto á competición individual en homes, Adrián Márquez fíxose co título para menores de 34 anos, mentras que Fabio de León facía o propio na categoría de 34 e 39 anos. Na modalidade de 40 a 50 anos, os primeiros lugares foron para Francisco Gil, en menores de 45 anos, e para Santiago Martínez na proba de entre 45 e 49 anos. E xa os gañadores de entre 50 e 60 anos foron Tomás Laursen e José Couto, respectivamente. Na proba de 60 a 64 anos, o primeiro posto foi para Carlos Rodrigo e xa en superveteráns, Miguel Gómez impúxose na final a Santiago Freire. En dobres feminino, Laura Diz e Jennifer Fernández, Diana Iglesias e Laura Jiménez, Monse Sánchez e Teresa Vázquez, Elena Barbera e Mari Carmen Marín lograban os primeiros lugares nas probas A, B, C e D, respectivamente. Na competición de dobres mixtos, Bruno Moldes e Ángela Soto na proba de A1, Sebastián López e Silvia Rueda na A2, Diego Freire e María Corral na proba B1, Julio Martín e María José Monpó na proba B2, Carlos Rodrigo e Elena Barbera na modalidade C e Miguel Ángel Quiroga e María Luisa Lavallen en superveteranos proclamábanse gañadores do Trofeo Pontes. Completou o calendario da fin de semana a competición de dobres masculina e que na categoría A1 e A2 se adxudicaron David Durán e Bruno Moldes e Rodrigo Macías e Alex Ramos, respectivamente.
En categoría B impuxéronse Sergio Latorre e José Romero en B1 e Manuel Acero e Santi Martínez en B2. Xa na proba C resultaban vencedores Fernando Herrero e Tomás Lausen. En a competición masculina de veteráns, Miguel Ángel Quiroga e Carlos Rodrigo foron quen de facerse co título tras vencer a Santi Freire e José Antonio Pazos. Pois xa non temos tempo para máis esta semana. Iso sí, ímonos ir cunhas interesantes imaxes. A da exposición de acuarelas Mascotas e que xa podemos desfrutar no espazo artístico Comeluz. A artista Beatriz Chite de Acosta é responsable desta obra que poderemos desfrutar no espazo Pontés ata finais deste mesmo mes de novembro. Nos despedímonos. Ata a vindeira semana, como sempre, regresamos o venres, 9:30 aquí na televisión local das Pontes. Teña moi boa semana. Feel buried alive, this city is airtight, suffocating, lonely in the crowd. I'm surrounded by all the screens of their lives, screaming into space to drown them out. I fell down so low, felt nowhere to go, but I know you wait for me, you wait for me, so far out of sight, sucked into the wild. But I know you wait for me. I'm coming home, I'm coming back down tonight. 'Cause I've been hypnotized by the lights. But I'm coming home, I'm coming back down tonight. Yeah, it's taken time to realize. But I'm coming home, I'm coming back down tonight. So hold me tight, I just wanna fade out. Somewhere we can shut the world away. I'm ready to hide, far from the fallout. They won't find us in the paradise we'll make. I fell down so low, felt nowhere to go, but I know you wait for me, you wait for me. So far out of sight, sucked into the white, but I know you wait for me. I'm coming home, I'm coming back down tonight. 'Cause I've been hypnotized by the lights. But I'm coming home, I'm coming back down tonight. Yeah, it's taken time to realize. But I'm coming home, I'm coming back down tonight. I'm coming home, I'm coming back down tonight. I'm coming home, I'm coming back down tonight. Free falling from the high, I'm following the voice I know. Free falling from the high, I'm coming home, I'm coming back down tonight. 'Cause I've been hypnotized by the lights. But I'm coming home, I'm coming back down tonight. Yeah, it's